Salceda ten, a día de hoxe, 541 menores en idades comprendidas entre 0 e 6 anos. É unha cifra moi alta para un concello como o noso. Isto implica que nos exixa ter moita profesionalidade e dedicación con este tema. Ao final, as ferramentas que os menores adquiren durante as terapias, tanto individuais como grupais, garantizan que a súa vida futura sexa mellor. A labor das logopedas na atención temperá dar cobertura ás necesidades da cativada, na comunicación, na linguaxe, na fala, na articulación dos sons, aínda que tamén traballamos outros aspectos, a veces máis descoñecidos nesta profesión, como poden ser a alimentación. Neste caso, poderíamos traballar dificultades ao tragar, dificultades de succión e demais. Todas as profesionais deste equipo creemos que a terapia basada no xogo é unha forma moi efectiva de traballar e afianzar as aprendizaxes. Por iso, tentamos, na medida do posible, que as sesións sexan o máis lúdicas posibles e centradas sempre nos intereses das nenas e nenos que acuden a nós.